Nos escollemos, é un amplísimo repertorio, amplísimo. E todo merece a pena, nos escollemos un valse, porque hoxe, como non tiñamos ningún repertorio, escollemos ese valse, que é preciosísimo, un valse que non é ni máis bonito ni máis feo co resto do seu repertorio, é preciosísimo, como todo o seu repertorio. Ben, nós para facer este valse, imos abusar un pouco, e imos a tratar de facer agora algo aquí histórico. E nós queríamos pedir, se fose posible, que a señora Maruja tocase con nós este valse, que collera o bombo, que nos fixera a favor de guiarnos, a ver se somos quen, de guiarnos por esta muller tan importante para a nosa música, e que leva tocando moitísimos anos, alá dentro do ano 1962, na que subiu por primeira vez a un palco, e abreu camiño para moitos que viñeron despois. Aquí a tenes, por favor, un aplauso moi forte para esta verdadeira heroína e verdadeira figura da nosa música tradicional e do noso país. E eu quero dicir algo. Gracias. Non encontro palabras axeitadas para decirvos a vos o que eu sinto en este momento. Como todos sabedes, teño os anos, pero eu aquí arriba olvídome de todo, senón que me concentro na música, porque a levo dentro toda unha vida. Como eles vendín, os 62 empecé. Gracias. Gracias. E como todos sabedes, recorremos moito o Rosales, acompañada do meu home Xosé Romero e os fillos, que para nós son os máis grandes do mundo. Recorremos moito, que aquí non vou a decir a donde fomos, pero sabedes que salimos a fora de Galicia, ao estranxeiro e moitas partes. Loitamos co nome de Riaxo, sonara por todas partes por donde fomos. Anchamos os camiños abertos, sempre. Tratamos de mellorar a nosa música, a nosa lingua, como esta xente que aquí temos de Melide, que son os grandes mestres e grandes músicos, que saben aquel señor que nos veu en Melide con Garceiras hai anos, que xa pasaron, a min que me tratan uns pouquiños menos, pero bueno, estou contenta co que fixen, e se volver a empezar hoxe, volvería a facer o mismo co que fixen daqueles anos. Gracias. Vou a tocar unha peza no bombo como eles me ofreceron, porque para min é un honor máis grande. Que desculpen, porque ao mellor, claro, non estou acoplada con eles, eu facerei o meu xeito, pero para min é grande a posibilidade que me dan para disfrutar, tal vez sea a penúltima vez que o faga. Gracias, amigos, que Dios vos axude e vos dea moita sorte como atendes a vosa música. Gracias. A ver si... Xosé Romero imítalo a tocar a gaita, pero el, como toca ao revés, bueno, non a música ao revés, os dedos ao revés dos outros, porque é un pouco atravesado, pero para todo, non para iso solo. E todo fai ao revés dos demais, atravesado para todo, eu sei do ben. Gracias. Bueno, como vedes, xeño e figura, así dá gusto. Nós, hoxe, este vai ser un momento moi especial e moi bonito, que dará para sempre, de verdade, como os días máis bonitos da nosa trayectoria. Aquí ven o señor José. Non é certo que toque o cambiado, señor José. O señor José toca ben o dereito, o gallá todos puidéramos tocar como o señor José, para bailar agarradiños. Este momento, repito, para nós é o máis importante desde que levamos tocando xuntos. Para todos vos, o valse tradicional do Rosario.
verdade que moitísimas gracias. Un aplauso moi especial, por favor, para estas figuras do noso país, da nosa terra, da nosa música tradicional, para a señora Maruja ou para o señor José. Un aplauso.